O colectivo Grove Makers leva tempo amosando na rúa o traballo e talento dos creadores e creadoras do Concello do Grove. Con todo, os obxectivos desta asociación non se limitan a deseñar e comercializar os seus propios produtos. Froito desa vontade de ir un paso máis alá, impulsa un evento Mulleres Creativas, unha cita que logo de 2 anos de parón regresa cunha ambiciosa segunda edición. Somos unha asociación de comerciantes porque así nos tuvemos que constituir, porque de feito todos os somos. Pero sempre tuvemos esa inquedanza de ir un pouco máis alá, non? De tirar polo cultural e polo todo o que ten que ver coa creatividade. E despois sempre como que apostamos moito por convertir todo isto realmente en un traballo. Tras a edición do 2019, Grove Makers lanza a segunda entrega das Mulleres Creativas. Vaise celebrar esta vindeira fin de semana no novo Auditorio Meco. Estará centrada no sector audiovisual galego. Durante estes 2 anos xurdiron milleiros de ideas sobre pois a que se podería enfocar este ano. E saleu o tema do audiovisual, que aparte en Galicia pois temos o Festival de Cans, o cortocircuito. Hai como varios eventos xa enfocados a este tema, pero queríamos algo como máis de tú a tú, non? No que a xente puidera vir, explicar os seus proxectos, pois a que exactamente se dedican. E para atopar respostas polo evento pasarán algunhas das principais referencias do sector en Galicia, como Margarida Ledo ou Sonia Méndez, que falarán dos seus documentais Nación e a poeta analfabeta. Escollemos a Margarida Ledo e a Sonia Méndez, por un lado, porque, bueno, tanto a poeta analfabeta como Nación son 2 pezas audiovisuais que declara baixo feminista, entonces nos parecía o máis axeitado sendo falando de mulleres creativas. As xornadas tampouco perderán de vista o talento local, que tamén demostra o seu bo facer no sector audiovisual. Como son Dunia Álvarez, que vai proxectar o seu documental A Meca dos Cines, e Carolina Rubirosa, que, bueno, ven falar un pouquiño da súa intervención, digamos, audiovisual nos videoclips e nos seus traballos, e a facer unha actuación musical. E temos outra meca aí participando, que é Carme Domínguez, que forma parte do podcast de Café Derbi 21, o grupo Café Derbi. Pero a presenza meca non remata aquí. Patri e Beba, as colareiras máis famosas do TikTok, tamén participarán nas xornadas, procurando captar a atención do público máis mozo. A cita, xa saben, este sábado e domingo no Concello do Grove.